O edificio da Xunta de Benito Corval contará con 26 espazos destinados a entidades e asociacións sen ánimo de lucro. Serán 22 espazos de entre 22 e 27 metros cadrados e 4 máis grandes de 40 metros cadrados. Esta mañá, dende a Xunta, presentaron este proxecto ás entidades interesadas. Ábrese dende hoxe un prazo de 2 meses para que as entidades presentes suxestións e demandas á Xunta en relación aos horarios e normas de uso deste espazo. Porque aquí o que se intenta é acertar. Podía haber moitas formas de facelo, diferentes distribucións dos locais. Creemos que, polo que nos iba chegando, máis ou menos, facer, pois, ao final son 26 locais, 4, me parece, non? Máis grandes, e o resto dun tamaño que, máis ou menos, para o día a día das asociacións, podería chegar. Despois, Dende a Xunta deixaron claro que as entidades deberían facerse cargo do recibo de enerxía eléctrica e do mobiliario de cada espazo. O único que non asuma a Xunta de Galicia, por entendernos, é ese seguro de responsabilidade civil. O edificio xa vai a ter, pero por algunha cousa que se poda facer dentro de cada asociación de oficina, lóxicamente, se unha neglixencia de alguén que está aí, de un seguro, pero un seguro moi sinxelo, e despois os gastos de electricidade, porque é onde pode haber moitas diferencias. O resto dos gastos do edificio os vai asumir a Xunta de Galicia, o sea, que o único que habería que pagar de cada asociación é o consumo eléctrico. En canto á duración, as asociacións poderán estar un máximo de 4 anos con prórroga, algo que se establece mediante lei, pero segundo anunciou esta mañá Rueda, para a continuidade, sempre terán preferencia ás asociacións ou entidades instaladas neste espazo, sempre e cando cumpran cos requisitos solicitados. Pero, lóxicamente, o edificio se vai destinar sempre a eso, porque cando se cumplan eses 4 anos, habería que volver a sacar esa adjudicación, pero, lóxicamente, que en este aí e este funcionando con normalidade, pois terá unha preferencia para poder seguir aí, o sea que a idea non é 4 anos e hai que irse necesariamente, o normal é que 4 anos e se siga aí, vai haber unha rotación, haberá algunha excepción que non lle interese, haberá, pois pode haber algún incumplimento tamén, e desde logo aí hai que ser serios, non? O incumplimento das condicións, pero que isto vai en beneficio de todos, determina que haya que abandonar o local, non? As obras de rehabilitación da antiga sede da Xunta teñen un orzamento de 4,5 millóns de euros e aglutinan no centro da cidade máis de 5.000 metros cadrados, nos que se ubicará o campus CREA da Universidade de Vigo e as oficinas de emprego. As obras estarán finalizadas, segundo dixeron nesta xornada, no primeiro trimestre do vindeiro 2019.